Bos días, galegos, galegas e xente del mundo. Estamos aquí sufrindo, aquí en Sitio de Lima, na zona de... ¿Cómo se llama zona? A Laguna. A Laguna, estamos aquí plantando patatas, porque este ano vamos a incorporar en galegos, galegas e xente del mundo patatas, pero non patatas de Pakistán, África ou a zona bendita, patatas de Sitio de Lima, que son as millores, cómese hasta solas, aquí. É patata de primeira calidad. A xente di que a patata non vale nada, dime tú. A ver, non vale nada, hai que vir aquí plantalas e estar vendo que é. Non é estar aí na oficina, dando o ordenador, ni nada deso. Eso non máis nada, Claro, son os que máis ganan, pero despois vamos ao supermercado e queren pedir patata boa por 4 pesetas. E a patata boa hai que pagar, non? Hai que pagar. Chavales, a patata boa hai que pagar, porque aquí sufrese bastante, máis do que pensaba eu, Eu pensei que era máis fácil o chollo, pero está bastante complicado, Mirame aquí que polvoreira, me cago, tío. É que xa o dicía Toñito, a vida é dura, é máis que se vai embora, amigo. Chavales, e se o campo non planta, a cidade non xanta, Hai que dar o recado. A patata hai que pagala, que vai os perdiños. Corta xa porque fai unha polvoreira que yo xa habrá que comer que é un timorro, me cago, tío. Veña, vamos, a vida é dura, e máis que se vai por...